todos e a todas. Somos Oval, facemos música para baile, pero desta tendencia que se deu chamar Danzas do Mundo, e entón imos tocar algúns temiñas de música centroeuropea, sobre todo. Imos agora con un escotis.
Xa sei que xa falei moito, pero joder, díxame un pouco máis. Bueno, moitas gracias. Imos continuar con unha peza composta para o noso magnífico zanfonista Iván Costa, que non ten nome, non lle chamamos circulito, porque é un círculo, o sea, un culo pequeno e un círculo circasiano. Moitas gracias. Dice por aí que lle dedes a gravar e eso. A gravar, vale. Bueno, outra vez, que eu xa falei bastante, pero eu si hai alguén que aplauda por aí, que aplauda esta xente de danzas do mundo de Monteira que está hoxe aquí botando unha man, pero de verdade. Moitas gracias. Eu só bailei coa.
Ya, pero... Yo tengo una pregunta por hacer. ¿Quitaría ya esta
Bueno, sempre tardamos un poquinho a final, porque as zanfonas as fai o Jaime Rebollo, gran músico e artesán de zanfonas. E a grande sabe tamén, hai que afinar eso. Pois nada, e continuamos con un andrón. A ir de tranqui,
esta noite. Esta vez unha xapelúa. Composición de aquí o señor Jaime Rebollo, que ademais de fermosos instrumentos, de fermosas pezas tamén para o baile. Greenway. Boa noite a todos.